Bos días. Benvidas e benvidos a esta oitava e última sesión de derivas. Despois de realizar nas sesións anteriores as indagacións sobre os temas ou motivos que nos interesan, imos ver o como materializalas en imaxes. En calquera caso, son dous os procesos que podemos desenvolver simultaneamente. Pero, bueno, antes de empezar, gustaríame volver a incidir de novo nunha idea central que debería guiar o noso traballo. Emoción. A emoción como combustible da memoria, o que nos motiva. É algo que está moi estudiado e empeza a comprenderse a importancia que ten nos nosos procesos. Son os eventos emocionais, lembranse mellor cos outros, tenden a ser de gran duración, permanecen máis tempo, ao mesmo tempo gravámolos con moitos máis detalles, tenden a ser máis fieles que os que non teñen unha fonda carga emocional. Entón, bueno, durante o que é a nosa formación, os contidos podemos asocialos ás emocións que nos xenera, de forma que podemos crear unha especie de relación e unha linguaxe persoal, relacionando ideas e recursos cos nosos propias emocións. A gran pregunta é como expresamos a nosa música visual? Cales son os pasos que necesitamos dar para crear a nosa particular visión fotográfica? Como atopamos ese punto de vista persoal que é noso e que vai permitir que outras persoas se enriquezan con el, ofrecerlles unha nova forma de ver? Imos ver. Bueno, pois son 4 fases. E a primeira fase é unha fase de información. É unha fase na que somos esponxas, recollemos todo aquilo que vemos e oímos, digamos que é o sustrato sobre o que vamos medrar despois, sobre o que vamos construir. Podemos facelo pois a través de moitísimos recursos que temos hoxe en día a nosa disposición, como poden ser pois libros de historia da arte, exposicións ou os moitísimos recursos que hai na rede. Nesta fase de información, a nosa actitude é angular, é dicir, trátase de recoller moito, de ter unha mirada moi ampla. E, ao mesmo tempo, tamén relacionarnos coas nosas propias vivencias. Trátase nunha fase na que temos que traballar de forma tranquila, sosegada, é unha especie de alquimia lenta que vai funcionando sin que nos deamos conta. É unha fase na que tamén podemos explorar técnicas distintas ás que usamos habitualmente hoxe en día na fotografía, como pode ser a fotografía fotoquímica ou a estenopeica. Poden nos axudar a facernos unha serie de preguntas para seguir facendo o noso guión, a nosa reflexión sobre o traballo, preguntarnos que información temos sobre o que é a arte e a historia da arte, os fotógrafos que coñecemos ou que máis nos gustan, o tempo que dedicamos á nosa propia formación, que instantes reservamos do día para esa tarefa, se somos conscientes daqueles efectos que van producindo en nós aquelas cousas que nos gustan especialmente nas obras creativas. Da mesma forma, podemos ir vendo cales son as nosas influencias. Aquí encaixa moi ben aquilo que vos comentaba acerca de crear a nosa carpeta de referentes. Outra cousa que tamén nos pode guiar é cal é a nosa intención comunicativa, cara a quen volcamos a nosa obra, a quen nos interesa chegar. Para facer unha especie de pequena analoxía, pois é, de alguna forma, como se estuéramos buscando amoblar a nosa casa, facer a nosa casa confortable, unha casa que nos permita estar nela de forma cómoda. Pretender saltarse esta fase
pois é como poñerse a cociñar sen ter ninguna noción básica de cociña ou pretender facer un moble de madeira sen ter idea de carpintería. É certo que se poden conseguir fotografías estéticas e formalmente correctas, pero se queremos ir máis alá e establecer unha comunicación real, é conveniente ter unhas bases sobre as que construir. Pero, por outro lado, tampouco non debemos pensar que temos que licenciarnos en profundos coñecementos académicos para poder sacar adiante un traballo persoal. A base de información podemos cubrila coa inxente cantidad de recursos que podemos atopar, aunque o máis importante é ter cerca a creadores que nos podan ensinar personalmente. En relación a esta fase, pois agora partillo na pantalla unha pequena relación de fotógrafas e fotógrafos que nos poden ir ben para educar a mirada. Para quedarvos coa relación, pois vou na proxectar uns segundos na pantalla, poder facer unha captura. De todas formas, pois estes vídeos van quedar colgados nunha lista de reproducción de Facebook e YouTube. Entón, proxecto vos agora. Aí está a listaxe. Dos bloques claramente diferenciados. E, bueno, é un bon punto de partida para ir conformando un punto de vista. Bueno, a segunda fase sería unha fase de formación, xa o di a palabra, é dar forma ao que adquirimos antes, ao substrato do que nos alimentamos antes. Desbotamos aquilo que xa non nos interesa, que vemos que non resona, e quedámonos co que vemos que sí que pode ter interese. Preguntámonos cales van ser os ingredientes, a nosa liña de traballo e que resultado queremos conseguir. Tamén é importante ter claro pois, o esforzo que lle vamos dedicar, que tipo de proceso de maduración vamos utilizar. Bueno, isto vai por gustos e por forma de funcionar, pois cada un de nós, pois hai persoas que son tremendamente intuitivas, espontáneas, fan, pois, sintense cómodas traballando, pois, coa espontaneidade. En cambio, outras, pois, máis reflexivas, pois, interéselles facer un proceso máis pausado e dun proceso de decantación máis lenta. E despois tamén a nosa intimidade, pois, como queremos transparentala, dunha forma obvia, ou se queremos utilizar certas claves, que era un pouco o que comentaba antes, non? Utilizar unha especie de relación entre conceptos e vivencias ou emocións propias. Vemos realmente cales son os nosos intereses, o que queremos amosar. Non debemos tampouco limitarnos demasiado á hora de abrir camiños, aproveitar a formación que adquirimos, estar abertos e evitar os tópicos e os lugares comuns, non ter medo de explorar novas vías, porque, bueno, é un proceso que, aunque máis adiante veremos, que vai necesitar un proceso de revisión. Nesta fase realmente non ten sentido limitarnos. O único que podemos perder é un pouco de tempo. Algo que é fundamental, non só neste proceso, sino en seguintes, pois é que, bueno, pois tendo este esquema teórico na cabeza e traballando sobre ele, o que non debe permitirnos eso é perder o gusto por realizar o proxecto. Debe ser algo que en todo momento nos motive. E outra cousa tamén básica e fundamental é a constancia. Non se trata de facer moito en pouco tempo, nin que nos condicione. Trátase de encontrar un ritmo que se adapte a un traballo que nos seña cómodo, que encaixe nas nosas rutinas e que ese hábito de alguma forma nos facilite que non enfríen as ideas. Os proxectos, cando enfrían, perden moito, perden as cousas que tiñamos na memoria e reflexións que tiñamos que ao mellor non tiñamos apuntadas, as sensacións, as emocións vanse perdendo. Entón é interesante que o proxecto que o manteñamos vivo mentras está en marcha. E, bueno, a forma de analoxía, pois, en relación ao que comentábamos antes, é que seleccionamos os mobles e quedámonos realmente con aquilo que nos funciona. En relación á formación, xa vos comentei, pois, bueno, que dúas persoas que tiveron e teñen un
un forte apoio no que é o meu traballo, pois son Ernesto Caxegueiro, que de alguma forma me axudaron a dar forma, non? A esa base inicial. Un hábito que nos pode axudar a dar forma é o que é no día a día o escaneo continuo, que é algo que a min particularmente me daba un resultado, consiste en estar pendente do que vemos dunha forma continua. Vamos ver ahora un exemplo, porque é un exemplo que a mí me gustou moito cando nos lo comentou Óscar Molina, que, bueno, pois, dando un paseo nun taller que deu, pois había unha persoa que tiña especial interese no que vamos ver ahora. Que son pedras con forma de corazón. Entón, pois, ao longo dese paseo, pois a persoa que tiña ese obxecto, non, como meta, pois iba pendiente de se vía durante o paseo pois pedras con forma de corazón. No paseo non atopo tantas como estou amosando ahora, isto simplemente para ilustrar a anécdota, pero curiosamente esa persoa chegou de volta pois con 3 ou 4 pedras con forma de corazón no peto e obviamente ninguén das persoas que acompañaban no paseo pois vira ninguna pedra con forma de corazón. A que conclusión chegamos con isto? Pois, bueno, chegamos á conclusión de que realmente na nosa vida diaria ou na nosa investigación de imaxes temos que estar atentos porque hai miles de cousas que se nos escapan da nosa atención. Entón, se temos o radar encendido, se temos a atención alerta, vamos poder encontrar moito máis do que a simple vista nos parece. Estas fases, como as posteriores, non teñen por que ser estrictamente secuenciais, é dicir, non é necesario dar por finalizada a fase 1 para adentrarnos en fase 2. O importante é interiorizar o noso traballo e xenerar unha rutina. Para progresar necesitamos ser conscientes de que necesitamos 2 ingredientes básicos. E isto podemos extrapolalo pois case a calquera disciplina da vida. Ter un certo nivel de exixencia con nós mesmos, traballar con rigor, sen presa pero sen pausa, e despois outra cousa tamén tremendamente importante é comparar o noso traballo co dos grandes creadores e creadoras. Deste xeito aprenderemos máis rápido e asimilaremos a fondura e a contundencia dos que consideramos como referentes. Pasamos a continuación o que sería a fase 3, que é propiamente a fase de creación e relaciónase con moitas das cousas que estuvemos falando en anteriores sesións. Realmente aquí é, digamos, donde se realiza a coopción do que é o proceso creativo. Partimos dun substrato, ese substrato depurámolo, e aquí é onde entra esa base xunto coas nosas vivencias e as nosas emocións. Todos os elementos son imprescindibles, información e formación, e digamos, se antes tiñamos unha visión moi ampla, intentando ser esponxas para absorber contidos e ideas, neste caso usamos unha focal tele, é dicir, focalizamos, centrámonos nun punto. Buscamos un entorno e unhas circunstancias propicias que nos axuden a centrarnos. Procuramos eliminar as rutinas, os actos mecánicos, aquilo que temos automatizado. É un momento importante tamén para abrirnos e dar oportunidade de que xurdan ideas novas. Deixamos a que as cousas sucedan e esquecémonos do resultado e gozamos do proceso. Quizás aquí ainda seña máis importante, non? E deixarnos levar, entrar en modo fluxo, como falamos en anteriores sesións, e gozar precisamente das ideas ou das emocións que poden sair. Seguindo coa analoxía, pois neste momento é cando saímos da casa, cando salimos ao exterior, cando salen as ideas, digamos, depuradas.
Ben, vamos á seguinte fase. Que é a fase de revisión. Esta é unha fase que, bueno, non é imprescindible, pero sí que é algo lóxico, é que, pois, bueno, todo o mundo no que é o acto comunicativo, pois, ten un certo interese en amosalo a alguén, non? Entón, pois, bueno, unha vez que na parte creativa pois generamos o noso traballo, digamos que é un traballo que está aínda en bruto. É un traballo que necesita unha mirada a maiores. E aí é onde seleccionamos aquelas pezas que nos interesan e editamos, se procede, aquelas que escollemos. Entón, aquí temos que ter pois, bueno, un equilibrio entre as nosas preferencias persoais e os nosos criterios técnicos e os nosos gustos persoais tamén. E, bueno, aquí tamén se trata un pouco de distanciarse, non? De a veces, desapegarnos a veces de traballos que teñen unha especial implicación para nós, pero que, ao mellor, desde un punto de vista plástico, pues carecen de peso específico. Isto é fundamental, bueno, temos dúas formas de ver o noso traballo nunha revisión final, tanto no que é na escolla das imaxes que nos interesan, como no retoque, na edición das que quedan realmente. Temos o feito de deixalas descansar, é dicir, unha vez que temos o traballo, deixar pasar tempo, e ese paso do tempo que nos vai permitir é distanciarnos e sorprendernos enormemente do distinto impacto que ten ese traballo ao momento no que o creamos. Podemos levarnos auténticas sorpresas. Mirar tamén cal é o noso obxectivo, donde queremos que se vexa o noso traballo, que soporte lle vamos dar. Bueno, pois hoxe en día pois os soportes son casi infinitos, son desde toda a proxección que pode levar na rede hasta pois facer pequenas exposicións en salas. Neste momento, pois é realmente cando o traballo se fai público. Entón, aquí, pois, neste sentido, a veces é un proceso difícil porque é un momento no que temos que ser moi autocríticos e nos que temos que apartar, por un lado, olvidarnos do noso criterio por un momento e escoitar o que nos dicen outros e outras. Estar moi pendientes de que efecto, non? Que as observacións que nos dan, que efecto ten na nosa visión do noso traballo. Neste sentido, facendo en relación a derivas, para poñervos un exemplo, pois, bueno, aparte, bueno, agradecer pois, as persoas que me axudaron, porque isto, ao fin e ao cabo, é un traballo que tamén é un traballo que ten moito de colectivo. Pois quería comentar, pois, bueno, por exemplo, Silvia, que o veu nacer, e tamén chegou pois, a ver a luz, non? Chegou a ver como a luz no traballo. E tamén outras persoas que me axudaron moito pois, a facer precisamente nese proceso, non? De selección e edición, como poden ser Flor, Caxigueiro, Maite e Ernesto. Para min, pois, bueno, de ter estas persoas de referencia neste noutros traballos axúdame moito a ter unha mirada externa. E, aparte, distintas miradas externas aínda son máis valiosas porque nos dan unha pequena extrapolación das sensacións que podería causar pois, nuns espectadores en máis amplio número. Non? En relación á linguaxe fotográfica, hai dous piares que son tremendamente importantes, que imos ver agora, vamos falar un pouco por encima, pero, bueno, son básicos no que é a linguaxe fotográfica. Un é a abstracción, é un concepto que é esencial e que sempre debemos ter en conta cando falamos da idea de que menos é máis, que é unha máxima na fotografía que adoita a cumplirse. Significa que debemos desfacernos de todo o que non é esencial para transmitir algo. Ahora vamos ver un exemplo dunha forma moi popular e despois vamos ver outro exemplo con propias imaxes da exposición de Derivas. Seguimos con algo tan icónico, non? Como é o corazón.
Este é un exemplo que creo que ilustra bastante ben cando falamos de abstracción, que é o que estamos buscando. Falamos, por exemplo, de corazón un pouco como símbolo de afecto, non? Vemos no primeiro caso pois unha reproducción figurativa, anatómica dun corazón, simplificada, pero non deixa de ser anatómicamente un corazón. E, bueno, pois vemos que realmente amosarlle isto a unha persona pois directamente non ten connotacións afectivas. Unha simplificación, que é a seguinte imaxe, que é a do centro, esta imaxe sí que para todos ten unha significación distinta. O sea, cando vemos este icono, está nos comunicando algo moi distinto que nos está comunicando a imaxe da esquerda. Se vamos un paso máis alá na abstracción e seguimos simplificando o que é a figura do corazón, nos seus elementos máis básicos, pois máis básico pois, sería un cadrado. Pero un cadrado, amosar un cadrado, pois é algo, digamos, que sería ilexible, porque sería un cadrado que realmente unha figura xeométrica que quedou tan simplificada que realmente non nos comunica nada concreto. Entón, na idea da abstracción, a mí gusta incidir no sentido de que buscamos simplificar a imaxe, sacar o que sobra, pero deixando o suficiente como para que comunique. Nese grado intermedio, no que cada un pode encontrar pois, a súa medida, pois é un punto interesante para xogar coa fotografía. Outro pilar moi básico é o que se trata da composición. E, bueno, na composición hai ríos de tinta que falan de composición. A miña visión, a miña opinión é que a composición hai que aprendela. Imos ver agora unha ferramenta moi básica que se refire, bueno, pois á regla dos 4 tercios. Eu realmente o que faría en composición, pois hoxe en día todas as cámaras e móviles pois traen esta posibilidade de poñer esta grella na pantalla, pois un pouco como axuda en situacións nas que a mellor non temos moi claro como colocar os obxectos ou os elementos dunha fotografía, pois pode axudarnos, non tanto para colocar dunha forma exactamente cuadriculada os elementos, sino un pouco para axudarnos a repartir os pesos na imaxe. E máis alá deso, podemos buscar o mesmo enfoque que utilizamos coa música, que é buscar unha certa armonía nas imaxes ou no conxunto de imaxes, porque podemos falar tamén de conxunto de imaxes á hora de compoñer. Podemos expandir o noso traballo a un mural ou unha instalación que nos permita xogar cos volumes. O recomendable para a composición eu quedaríame con ver moita boa fotografía e, por suposto, facer moitísimas fotografías. Por qué? Porque ao final a composición non deixa de ser un sentido interno, é algo moi difícil de explicar. É un sentido interno que nos di cando unha imaxe é armónica é algo que só se pode adquirir desde a práctica. Hai un montón de tratados que analizan fotografías dos clásicos e fan un montón de diagramas, de liñas, de esquemas. Eso eu creo que ao final que non nos axuda. De certo tamén é que hai persoas pois, que nacen con un don natural e que teñen unha gran intuición sobre esta habilidade. Entón, bueno, pois para seguir un pouco coa idea, imos ver agora a continuación unha serie de imaxes que foron descartadas durante o proceso, que tamén forman parte de derivas, e que falan tamén pois, da simplificación e da abstracción. Bueno, bos días, Ángeles. Temos a Ángeles, como a sempre, que nos vai facer primeiro unha descripción visual das imaxes e despois facemos un pequeniño comentario sobre elas. Cando queiras, Ángeles. Pois, bos días. Bueno, a primeira fotografía, pois nada, escoitándote a ti, pois ahora entendo un pouco, non? A simplicidade, porque tamén se cadra o que comentabas dos 4 tercios, porque como 2 tercios da fotografía están como escuros hacia a esquerda, e na parte que queda máis clara o que vemos é un mástil, a punta dun mástil dun barco, e tamén, claro, como vai elevado ao detalle, vese perfectamente tamén unha parte do que é a járcere, que son os cabos máis os cables que axudan a manter a poder utilizar as velas e a que eses paus se manteñan firmes. En canto á sensación que a mí me transmite esta fotografía, o dito, este mástil está
no tercio dereito da fotografía, moito máis claro. E o tercio oscuro é como se houbera unha tempestade. E de algún xeito, o que me suxire esta fotografía tan simple como que, bueno, como que as tempestades están aí na vida e que ás veces, pois, inevitablemente navegamos hacia elas. Ben, vamos a aproveitar e tamén para ilustrar un pouco as imaxes, pois ver tamén como foron, de onde saíron. Precisamente a imaxe dese mástil tirei nesta vitrina da esquerda. Bueno, como podedes ver, a luz do museo é bastante particular, hai vitrinas que están iluminadas, co cal, pois, bueno, xa axudaron de alguna forma pois, a ofrecer esa luz homoxénea, non? Ese fondo neutro, pois, que reforzou, neste caso, a abstracción sobre o mástil. Depois tamén hai unha iluminación que ven desde arriba, o cal tamén permitiu nos contrapicados pois, ter unha iluminación bastante natural que viña desde arriba. E, bueno, fundamentalmente, aunque tamén tomei imaxes de barcos máis modernos, ao final o proxecto decantouse pois, polos barcos máis tradicionais de vela. Ben, vamos pasar agora á seguinte imaxe. Pois eu penso que nesta, que buscaches un pouco máis, así como na anterior, o mástil estaba máis hacia a dereita, ahora non, está como máis centrado. E ainda distinguimos con maior precisión aí parte dos cables, dos cabos que están tensando ese mástil para que se manteña firme, cos cuadernais e demais que nos van a axudar nun momento dado a cando teñamos que izar as velas. E todo o que vos comentaba anteriormente, todo este conxunto de cables e de cabos que nos axudan tanto ao manexo das velas como a que se manteñan firmes os mástiles e demás, que se chama ajarque dentro do que a nomenclatura propiamente mariñeira. Do que se refire ao aparello, que son, por un lado, os cabos e cables, e por outro lado, velas, e por outro lado, o que é a arboladura, que son todos os paus do barco. Pero a min hai ese pau solo, mantido aí firme, pois tamén o que me suxire pois que na vida que a veces para manternos firmes temos que tensar moitas cousas, temos que estar aí continuamente buscando equilibrio e que neste caso estes cabos axúdanos a manter o equilibrio e a manternos firmes. Bueno, aquí podemos ver, bueno, foi sacada na mesma vitrina, bueno, aquí tamén se pode ver o proceso de edición, o reflexo das luces do teito, pois, bueno, supoñía aí unha molestia, un ruido visual, co cal procedín a eliminalas. En canto ao que é pois, bueno, as luces, que deixei un pouco máis sobreexposta, e quizás aquí o máis interesante señan o difuminado dos cabos que van de abaixo arriba e que lle dan pois, un toque máis de ensoñación. Vale, seguimos outra vez con a seguinte imaxe. Pois aí tamén xa te fuches máis ao detalle e difuminaches bastante máis o mástil, que queda aí super difuminado, e vemos a parte do que o mástil, xa vemos máis parte do mástil, vemos parte dunha percha, e seguimos vendo aí máis cabos, e todo isto a min un pouco ao que me leva é que a vida é moi complexa e que son moitos os elementos que nos fan falta para seguir navegando, para que realmente as velas acaben funcionando e acabemos movéndonos, navegando, que ao fin o noso destino. Bueno, aquí o que é a toma, pódese ver que na parte da esquerda, na toma sin editar, é bastante confusa, hai un montón de elementos. E na parte da dereita, pois precisamente a búsqueda foi da simplificación.
A min esta imaxe parece moi interesante porque me parece moi expresiva. Hai un montón de diagonais e de liñas que lle dan expresividade e dinamismo á imaxe. Pasamos á seguinte. Este é bastante similar tamén vos hai un montón de elementos. Quizás hai un pouco máis, aí se nos explicarás tú un pouco máis de escuridade neste lado hacia a dereita, pero bueno, volve a ser aí un montón de elementos, o que vos decía, eso, para que o barco se mova, fan falta as velas, fan falta os cabos, fan falta os paus, e aí está todo o conglomerado que nos axuda a nos tamén a movernos na vida, ás veces con confusión, ás veces no medio de tormentas, pero que ao final eso, temos que seguir navegando. Pois aquí, bueno, aquí baseouse a edición sobre todo en eliminar distracción no sentido de simplificar as gamas de cores. Nesa simplificación, pois, os tonos quedaron casi reducidos a 2, o cal alixeira a imaxe e limpa para facer unha lectura pois máis no sentido dos distintos planos e das velas, dos distintos planos de velas e desa maraña, esa maraña na que nos podemos perder visualmente cando observamos a fotografía. Pasamos á seguinte. Bueno, na última é que aí sí que nos temos... Parece como... Bueno, realmente isto é un número tomado dunha carta náutica, pero ese papel embellecido, rugoso, poroso, pois aí tamén fai que no medio así dunha nebulosa vexamos medianamente nítidos esos números, un 324, que non sabemos ben o que significa, nin o que leva, pero que está aí, que o paso do tempo, que está presente aí nesa rugosidade, nesas sombras, que ten aí o papel, pois que o tempo pasa e que, bueno, as marcacións van quedando aí, as diferentes marcacións que vamos tomando ao longo da vida. Bueno, pois si, é unha carta náutica, pareceume curioso pois ese número perdido nese océano de papel. No caso da esquerda, bueno, a imaxe sin editar, pois, bueno, ten un toque así de papel vello, un toque un pouco sucio, bueno, eu creo que me parecía necesitaba outro tono, tamén vai acorde cos tonos das anteriores imaxes. É un contraviñeteo, non? Porque, bueno, na imaxe da esquerda vemos que está un pouco escurecida a imaxe nos bordes, e en cambio aquí pois está aclarada. Entón, ese toque dese 324 flotando nun océano de papel, pois, bueno, xenera incógnitas e ao mesmo tempo por deixarnos pensando, pois, bueno, que será ese 324, non? Ben, gustaríame tamén, pois, para ver un pouco, seguir investigando un pouco no que foi o propio local onde tomei as imaxes. Aquí podemos ver pois, os veleiros que hai. A veces tamén na toma das imaxes pois, tamén se pode ver que hai o reflexo das luces das ventás na parte superior, que en algún caso foi un recurso interesante. E agora vamos falar tamén do que é pois, a ferramenta que utilicei para sacar estas imaxes, non? Para dar un punto de vista tamén da técnica, de como traballei estas imaxes. A imaxe das velas, precisamente, foi sacada a este barco. A imaxe das velas podíase ver que había unha iluminación moi suave lateral, e era a iluminación da vitrina, das luces da vitrina, o que daba esa luz lateral tan suave. Aquí tamén tomei varias fotos, e aquí recordo precisamente o que vos comentaba antes, este contrapicado, desde abaixo, este barco fotografeno desde abaixo, e a luz desta ventá traslucía nas velas, co cal, na fotografía, pois, como daba a impresión de que o sol, non? Ou incluso unha lúa moi intensa, moi potente, pois estaba iluminando a través, ou polo outro lado da vela, a imaxe.
Ben, pois imos pasar a ver a parte técnica, que ferramentas utilicei para traballar esas imaxes. Bueno, isto digamos que é o conxunto despezado. Trátase dunha cámara de sensor APS que é un pouco máis pequeno que o sensor que comumente se denomina como full frame, que realmente é un formato Barnack. É unha cámara que saliu ao mercado no 2011 e podedes encontrala a precios moi asequibles e de segunda man. Despois, o que hai á dereita da cámara é un reductor focal, que vou enseñarvos agora como queda montado na cámara. A ver se o recolle ben, a ver se se recolle ben. Esta parte negra é un reductor focal que o que nos permite é utilizar un obxectivo que vos vou enseñar agora, que está pensado para unha cámara de carrete de 35 milímetros para que o círculo de luz se adapte a un tamaño máis pequeno. Realmente, o reductor focal o que fai é empequenecer o círculo, concentrar a luz para que se proxecte nun rectángulo máis pequeno. O obxectivo é un Canon FD, montura FD, é un obxectivo bastante luminoso. É un obxectivo que se empezou a comercializar no ano 71. Ten unha luminosidade de 1.2 e son 55 milímetros en paso universal. Entón, este obxectivo, ao ir montado na cámara, pois o reductor focal permite que a imaxe resultante seña prácticamente como se utilizáramos unha cámara de full frame ou de 35 milímetros. Ben, que é o que leva adiante a cámara? Porque, claro, este obxectivo, se intentamos facer as fotos que fixen no museo, pois van salir todas desenfocadas. As fotos van salir fora de foco e vai salir todo borroso, porque a distancia mínima de enfoque deste obxectivo son sobre medio metro, 50 centímetros. Entón, que necesitamos? Necesitamos algo que nos permita conseguir imaxes nítidas, pero desde moito máis cerca. E iso é o que está á dereita de todo na pantalla, que é esta lente, que ven a ser como se fora unha especie de lupa, que vai montada sobre o obxectivo, e isto fai que podamos acercarnos moitísimo ao obxecto e sacar unha foto macro. Bueno, isto é simplemente un filtro de densidade neutra que me sirve para, en exteriores cando hai moita luz, poder disparar en máxima apertura, na de 1.2, que é a que ten este obxectivo. Entón, bueno, realmente son ferramentas que calquera pode adquirir, están a precios moi asequibles e xa nos permiten facer uns traballos coa calidade que requerimos. Despois, a nivel de técnica, indo un pouco máis alá, como podedes ver, vamos proxectar a seguinte diapositiva. Aí está. Bueno, isto xa é unha exploración técnica de outro tipo, pero vai na liña do meu traballo de buscar sempre moi reducidas profundidades de campo. Esta non é unha máquina que use, isto é unha máquina que é unha máquina de placas antigua, que é a que se utilizaban antes para sacar fotos. Se vos fixades, ten un obxectivo que é bastante grande. Entón, a mí o que me interesaba era
poder facer prácticas, poder facer probas con un tipo de máquina así, pero moito máis compacta, algo que seña moito máis manexable e que non requira pois, de usar pois, uns negativos e unhas placas que teñen a súa complexidade técnica e que limitan bastante. Entón, o que fixen pois, bueno, foi construir eu propiamente unha cámara compacta deste tipo. Vou vos enseñar en pantalla para que poidades ver, a ver se consigo que se vexa. Este é o obxectivo que estades vendo, que vistedes antes na cámara de placas, solo que montado nunha caixa de madeira moito máis pequena, que se pode agarrar e que permite, pola súa óptica, polas súas dimensións, permite realizar pois aínda menores profundidades de campo que coa cámara que vos ensinei antes, non? Entón, para proxectar a imaxe, creo que así se ve, para proxectar a imaxe, para non ter que usar unha caixa tan grande, o que hai que facer pois, é un reductor focal igual que vos ensinei antes, é reducir o círculo de luz hasta que se poida proxectar no que en inglés se chama ground glass, que é unha pantalla de enfoque. Entón, ese obxectivo leva neste tubo, que é realmente a montura do obxectivo, pois catro reductores focales similares a como vimos antes, e a imaxe proxéctase nese cristal esmerilado que podedes ver, nese cristal que hai dentro da caixa da cámara, aí se proxecta a imaxe. Vale, entón o seguinte paso cal é? Como rexistramos esa imaxe que se proxecta nese cristal? Bueno, pois para facelo máis inmediato, máis cómodo, pois con un teléfono móvil. Entón, colocamos o teléfono móvil nunha ranura que apunta ao centro dese cristal. Entón, desa forma, podemos facer probas e prácticas pois cunha cámara que realmente é unha cámara de gran formato, pois dunha forma práctica e rápida. Bueno, moi ben, pois nada, chegamos ao final desta sesión. Quedo a vosa disposición para o que necesitedes. Gustaríame que, bueno, poidéramos falar de fotografía presencialmente no futuro. E quedo aberto a calquera comentario ou aportación. Entón, bueno, pois despídome, foi un placer estar con vos e espero que nos vexamos pronto. Boas fotos.